Que tal, como están? Benvidos, mañá vais celebrar en Madrid unha xuntanza do Comité de Rutas para falar de políticas aeroportuarias que estará presidida pola ministra Ana Pastor en a que van estar presentes os alcaldes elixidos tra as últimas eleccións. Xunta, Concello, Saena e Goberno Central manterán unha reunión en Madrid mañá despois de ano e medio sen celebrarse o Comité de Rutas e cunha recuperación importante do sector aeroportuario grazas especialmente á subida de pasaxeiros acadada pola terminal de Santiago dende hai meses. Así as cousas e como xa é habitual coa chegada da temporada baixa, os aeroportos galegos perderán a metade dos seus enlaces co estranxeiro pasando de 21 a 11. Dende o Concello explican que no encontro pedirán máis coordinación e menos competición, tal como están a facer co Concello da Coruña dende que tomaran posesión. No PSOE van máis aló e piden un aumento das rutas e mellorar a conexión con Madrid. Incrementar as frecuencias dos vós de Santiago de Compostela con Madrid, Barajas e con Barcelona ou Prat, porque entendemos que iso é esencial a posibilidade de facelo así podería permitir pois, facilmente ganar 200 destinos internacionais máis, que sabedes que nos, os socialistas, a que en Compostelo plantexamos moito máis, non como 200 destinos os que poden ir os compostelans, sino como 200 oríxenes de xente que vai vir. As líneas xerais que xa foron tamén avanzadas estes días ou nestas semanas atrás, como sempre dende o noso goberno municipal é apostar por unhas vías máis intensas de cooperación e deixar a un lado as vías de competición entre os digamos os espacios municipais, as cidades. Eh a política aeroportuaria é unha política que excede o ámbito local, o ámbito municipal e polo tanto reclamamos dende o propio Concello de Compostela unha maior cooperación e coordinación e responsabilidade na asunción de unhas políticas coerentes Paco Reyes falaba deste comité de rutas nunha rolda de prensa na que deu a coñecer unha proposición para sacar adiante as lanzadeiras entre as distintas cidades galegas e o aeroporto de Santiago pero o voceiro socialista tamén se mostrou moi crítico coa maneira de facer do goberno local convocando un pleno in extremis que se celebraba a primeira hora desta maña Esta mañá celebrabase un pleno extraordinario no que se aprobaba pedirlle ao Ministerio de Facenda fraccionar en dezanos o millón de euros que terá que devolver polos cartos recibidos en 2013 pola chamada participación dos tributos do Estado. Todos os grupos votaron a favor, non en tanto, o peso quixo denunciar as formas nas que o goberno local fixo as cousas. E que lembraba Paco Reyes o Executivo sabe dende o verán que tiña que aprobar isto antes do 1 de novembro. E pese a iso, explica o voceiro socialista, o pleno non se convocou ata ontem a mediodía? Onte chega a convocatoria, bueno, hai unha, unha xunta de voceiros para, para ver en que momento se pode facer o, con o pleno extraordinario e urxente antes do 1 de novembro, é dicir, deste domingo. Chega a nosa convocatoria ás 14.51 para algo que se sabía como mínimo do 12 de agosto. Vale? Así van as cousas. Reyes facía estas críticas nunha rolda de prensa na que daba coñecer unha proposición que levará o vindeiro pleno ordinario. A iniciativa pide que a xunta conceda as licenzas oportunas para que se poñan en marcha as chamadas lanzadeiras que comuniquen o aeroporto de Lavacolla ca seis cidades galegas para así incrementar o tráfico de pasaxeiros. Imos agora cun problema que ven de hai tempo e os afectados seguen a reclamar medidas e que os veciños do casco histórico, segundo explican dende a Asociación Compostela Bella, seguen a soportar ruidos excesivos e critican que non haxa controis máis exhaustivos. Non poden dormir, e non só polo ruido dos locais de ocio, senón polo que provocan os grupos de mozos que se concentran as súas portas en plena rúa, Así o denuncian os veciños do casco histórico a través da Asociación Compostela Bella. A protesta non é nova, xa que son anos os que le van reclamando medidas os residentes en zonas como a Rúa Entre Muros, a Conga ou Sampaio, onde, segundo explican, cada vez é máis complicado vivir por mordo barullo. A cantidad de xente que vive no casco histórico cada vez é menos. É, unha das causas, incidimos, porque vivimos aquí e facemos o diagnóstico, é o ruido nocturno, ninguén é, pode vivir aquí, polo cual eh, co co caro que vivir aquí, quen vai a vivir aquí se non se pode dormir, que é unha cuestión absolutamente lóxica, non? Eh os que estamos eh costanos moito dormir, eh quen vai a vir aquí sabendo eh que non se pode dormir ninguén, claro eh nos queremos eso, o sea, cando un lea a ordenanza de ruidos de que de 2003, ve que hai un montón de artigos que que non se cumpren, o artigo 43, consumicións de de en vía pública, consumicións de bebidas alcoólicas en vía pública, non se cumpre este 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 artigo, o artigo 44, bares do grupo 1 que non poden ter amplificadores e altavoces, pois vemos que constantemente os bares teñen amplificadores e altavoces Ainda así, a veciñanza non atopa resposta por parte do Concello a este problema, a pesar de que cada vez son máis as zonas do casco declaradas saturadas polo ruído. Tampouco os residentes son quen de dar con algún remedio. Ni con doble ventana, ni cristales climalit, nada. Porque tanta cantidad de xente que está na calle, gritando, cantando, e a música dos locais tamén non está controlada e últimamente peor que nunca xa levo protestando moitísimo tempo e que non hai forma entonces isto ten que non, non podemos, é a nosa salud e pido yo ao alcalde como médico, el sabe que o non dormir é un dos principales problemas de saúde e que por favor que tomen medidas que hainas. Os veciños piden máis control por parte do Concello que non conta nin sequera, din, con sonómetros para o cumprimento das normas Mais cousas quedan dúas semanas para que dea comezo a oitava edición do Santiago Etapas que organizan a Asociación Hostelería Compostela e o Concello. Xa están apuntados 60 establecementos, aínda non rematou o prazo e podemos dicir que en cada certame se venden alrededor de 30.000 petiscos. A Unión Fayá Forza, iso pensan dende o Concello que volve a facerse cargo xunto con Hostelería Compostela da organización do Santiago Etapas. Esta oitave edición do concurso terá lugar entre o 12 e o 29 de novembro, e que o novo goberno local ve prioritaria a gastronomía como un dos piares da nosa oferta turística. Trátase dun valor fundamental para posicionar Compostela como un destino de calidade, cunha oferta atractiva durante todo o ano. Neste sentido, consideramos que unha promoción correcta da nosa oferta gastronómica é vital para poder reducir os problemas de estacionalidade que sufre a nosa demanda turística. E o certo é que Santiago etapa é un verdadeiro revulsivo pro sector cando comeza a temporada baixa. Ademais, este ano coincide co Festival Cine Europa. Esta é unha edición moi especial. Coincide con dous eventos de acontecimentos moi importantes para a cidade. Cine Europa e a gala de entrega de premios Estrella Michelin. Este ano tamén podemos presumir, presumimos de colaborar con Cine Europa e co Concello no desarrollo do evento nun espírito de cidade e de constituir un Santiago máis participativo. Unha das novidades desta edición é que a cota de inscripción será a mesma para asociados e non socios de hostelería Compostela. De momento é a falta de varios días para pechar o prazo, xa se apuntaron uns 60 establecementos da cidade. Nestes sete anos de concurso xa se venderon unhas 200.000 tapas, o que supón uns 3.000 petiscos por edición. E achegase o Samaín, unha festa tradicional galega de orixe celta co obxectivo de inculcarlles os máis cativos que temos o noso propio Halloween. Nas escolas infantís están a preparar moitas actividades durante esta semana. Oxe, achegámonos á escola infantil de Meixón Fríos Algueiriños. O calendario celta divide o ano en dúas partes, unha metade escura e outra clara. Esa metade escura marcaba o comezo do outro ano, sendo mes de xamonios o que daba paso a ese novo ano. Así xurdiu o Samaín, unha festividade que co tempo foi considerada polos cristiáns como unha herexía tamén coñecida como a noite de Defuntos ou co seu nome inglés Halloween, o certo é que son moitos os povos galegos que celebran esta festa e cada vez son máis os colexios que en Compostela apostan por ensinar esta tradición aos máis pequenos. Así o está facendo toda esta semana, por exemplo, a escola infantil municipal de Meixun Fríos Algueiriños, onde os cativos están a participar en actividades relacionadas con esta tradición celta. Onte, por exemplo, foron os obradoiros de cociña. Estemos facendo galletas, sanguis con formas de monstruos, cousas así. Onte, hoxe, o que vamos a facer é un pai, que sei que está aí, veo a contar un conto de, de entón, hoxe, o que van a facer os nenos despois é facer un baile que le van preparando estes días os maiores para, para os pequenos. E despois o que vamos a facer é ir ao comedor a degustar as galletas que fixeron onten nos obradoiros de, de cociña. Nestas actividades, aparte dos mestres, participan tamén os pais, que xuntos cativos crearon unha exposición de cabazas e axudaron a decorar toda a escola con adornos feitos con materiais de reciclaxe. Oxos pequenos acudiron disfrazados e estiveron moi atentos ás historias de Samaín que lles contaron. Alguns, aínda que moi tímidos, atreveronse a relatarnos a experiencia antes de pasar a degustar as galletas que fixeran onte. Vamos a comer, dá, galletas. Galletas, van perdido a elas, dillo a elas, vamos a comer galletas. Sí, que máis? Que vamos a facer despois? Unha festa con globos. Sí. sí. E que tal o pasaxe? Se vive isto do xa noín. Que te que vas o xe disfrazado? De van? De vampirito, de vampirito. A do centro acudiu tamén o concelleiro de Educación, Manuel Dios, que quixo amosar o interese que dentro do seu departamento teñen en recuperar esta tradición. A celebración rematará mañá cunha festa que será exclusivamente para os cativos xa sen a presenza dos pais. E a marxe do que teñan preparado por esta festividade do Samaín Belaí teñen outras propostas para pasar o seu tempo de lecer que lles se recollemos na nosa xenda cultural. Así rematamos por hoxe este repaso informativo nas nosas novas. Continuaremos a falar de actualidade, neste caso no ámbito deportivo. No preguntoiro, hoxe acampánanos o adestrador do Río Natura, Monbus Obradoiro. Con el falamos de contado. Graciñas por atendernos.